Esta casa non está mal, pero quedanos un pouco lonxe da universidade. Mirade, esta ten boa pinta e está preto do campus. Si, ademais ten un moi bo prezo. Entón vou chamar a ver se podemos ver hoxe mesmo. E por aquí chegamos a Pelociña. Estou segura de que esta casa é perfecta para vos. Si, eu tamén o penso. Creo que non hai máis fotos que dar. Cando poderemos instalarnos? Mañá mesmo, se queredes. Alguén fixo os deberes de galego? E logo, había deberes, non me enterei de nada. Pois espabila, como non os fagas, non vas a probar. Da igual, non creo que me aprobe, ódiame. Que va, ódiame máis a min, non o entendo, de verdade. Que cousa tan rara. Tranquilos, xa o arranxo eu. Pois eu vinos e quedei non... Vaya, nesta casa pasa de todo. Que tal? Nada. Laura, Óscar, vide aquí, rápido. Que pasou? Que pasou? Acabo de ver a unha persoa detrás do espello. Que? Si, eu outro día no monte sentí unha presenza. A verdade é que o outro día cando se fundiron as luces sentí que alguén me tocaba o ombro. E vou chamar a muller a ver que pasa. Este teléfono non existe. Como non vai existir? Si eu que chamei eu antes de aquí. O mellor é que marchemos canto antes. Non, agora non, que vai ser de novo. Outro apagón? Isto non me gusta nada. Pois no cadro de luces está todo ben. Igual deberíamos marchar xa. É unha casa bella, é normal que haxa apagóns. Pero non é normal que nos ocurran estas cousas. No garaxe hai lanternas, vamos buscalas. Non sei se é boa idea que nos separemos. Tranquila, muller, agardade aquí. Oichedes eso, foi Gerai, vou non buscar, vos fuxide. E por aquí chegamos a Pelociña. Estou segura de que esta casa é perfecta para vos.